O delegado territorial da Xunta de Galicia, Manuel Pardo, e o obispo Leonardo Lemos visitaban esta mañá a Catedral de San Martiño para anunciar a recente licitación das obras de remate das actuacións de restauración da fachada occidental por un importe de case 84.000 euros. Todos sabemos a importancia da catedral, é un elemento clave da Vía da Plata, é un referente do noso patrimonio cultural que temos que poñer en valor, e nos identifica como comunidade e ao mesmo tempo é un punto clave tamén para o turismo e a dinamización turística. Esta actuación vai culminar as obras de mellora na conservación de diferentes zonas do conxunto catedralicio, como a resolución de algunhas das patoloxías prioritarias do templo, como son os problemas de humidade e a instalación dunha nova iluminación que moderniza a contemplación do Pórtico do Paraíso que se viña desenvolvendo desde 2021. A catedral sempre é un edificio que está vivo, como todo edificio vivo sempre é necesario ir facendo obras de restauración e de recuperación, evidentemente. Nós somos unha catedral de provincia, pero unha catedral moi digna, é un patrimonio significativo na historia de Galicia. Por iso, quedan moitas cousas por facer, pero temos que ir, evidentemente, ao ritmo en que tanto as institucións, en este caso a única institución que colabora de un xeito moi comprometido é a Xunta de Galicia, e o presupuesto que pode facer frente o Cabildo da Catedral, pois entonces acométense algunhas tarefas. As actuacións previstas están dirixidas a resolver de xeito definitivo as patoloxías das terrazas norte e sur, tras a fachada oeste, o peche de óculos e pequenos rosetóns de rúas laterais, a colocación de proteccións de zincs en cornixas, a colocación de iluminación do Pórtico do Paraíso e incluso a ordenación do cableado. Deso se trata, de facer agora esta intervención sobre todo nesa torre, que lle chaman a Torre de San Martín, porque como consecuencia das últimas obras fíxose algún reaxuste de tal xeito que as augas entraron. Este é un edificio moi antigo, con as tuberías moi antigas, entonces entraron no arquivo da catedral e fixeron un poquinho de destrozo. Gracias a Dios non en material válido, porque está en armarios blindados, contra a humidade e contra o fogo, pero si outros libros complementarios estropeáronse un pouquinho. Eso creo que se vai facer agora dun xeito máis atellado.